A Festa do Tinto de Barrante regresou este ano a Ribadumia na súa 48ª edición. A celebración pode catalogarse como o primeiro gran festexo da nosa contorna que se celebra. A festa estivo marcada polas medidas sanitarias, pero iso non impediu a celebración da cata final e da entrega de premios. Nesta edición participaron 89 viños de Barrantes e 17 de variantes autóctonas. Os catadores non o tuveron nada fácil porque eran viños de excelente calidade. Eu son dos que digo que cando chegas á final con 12 viños, todos os viños son bons, non? O que pasa que, bueno, pois esa puntualización, ese tipo de catas, pois nos fan que pois solamente 6 viños poidan sair premiados, pero por suposto hai que estar agradecidos a todos porque gracias a todos isto é unha realidade. A festa tamén contou coas actuacións musicais e culturais, entre elas pasacalles de vacas ou Pepos Huevos. Todos os eventos respetaron as medidas sanitarias con límites de ocupación e inscripción previa. Si é certo que é moi importante poder ir organizando estes eventos e ir dándolle paso pouco a pouco, pero con moita prudencia, porque eu creo que este sector económico que de alguna maneira pois envolve o turismo e tamén o ocio, tamén as festas, eu creo que o sector hoteleiro, eu creo que é algo que pouco a pouco que ten que ir entrando porque, bueno, pois ese movimento económico é moi importante para todos. O goberno local fai unha valoración moi positiva do Tinto de Barrantes, un festexo que cualifican de éxito grazas ao comportamento da veciñanza e dos visitantes. Cando se fan unhas actividades que ao mesmo tempo pois salen dunha maneira satisfactoria e parte convencidos e que os veciños nos transmiten que a verdade é que estuvo moi ben organizado e que o sector hoteleiro tamén daqui do concello pois tamén nos transmiten que, bueno, pois que se cumpliron os obxectivos con todas as limitacións, por suposto, que estamos tendo en materia de COVID e con todas as precaucións, pois eu creo que por parte do Concello de Ribadumia e de toda a organización deste evento pois hai que estar moi satisfeitos. Dende o Concello xa pensan na vindeira edición do Tinto de Barrantes, unha celebración con multitude de eventos para unha edición que agardan que xa se poida celebrar con total normalidade.